Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. É ben longo o camiño que a cervexa ten feito desde que comezou a ser producida no seo de algunhas das civilizacións antigas máis importantes até tornarse no elemento central dun dos maiores festivais do mundo, a Oktoberfest. É actualmente a bebida alcohólica máis consumida no mundo e a súa importancia social é incontornável, coa presencia garantida en diversos momentos da celebración, gastronomía ou simplemente en momentos de descontrición. Mais vale tarde que nunca. Por todo isto é increíble pensar que antes de 2007 esta deliciosa bebida non tivese o seu propio día. Poderíamos argumentar que todos os días son bons para celebrar a cervexa, mas Jess Ashamalov foi da opinión que tal non era suficiente e por iso nun bar en Santa Cruz, na California, deu inicio a unha nova tradición, a celebración do Día Internacional da Cervexa. Curiosamente, o día desta festividade non sempre é o mesmo. Confuso? Nos explicamos. A pesar de inicialmente ser celebrado sempre no día 5 de agosto, tendo o mes sido escollido polas súas habituais e convidativas condicións meteorolóxicas, após algunhas edicións, o fundador en 2012 decidiu que faría máis sentido que o día se celebrase na primeira sexta-feira do mes, o que nos agradecemos. Desengánese, pois, que en encontrar que este día é apenas unha disculpa para beber unha cervexa. Polo contrario, o día revístese de tres nobres propósitos. Dun lado, saborear a cervexa estando na compañía de amigos, tamén celebrar a bela arte dos mestres cervexeiros e de todos os que contribúen para o seu servizo, e unir finalmente o mundo nunha celebración que inclúe todas as cervexas de todos os países e culturas do globo. Refírase que desde o seu modesto e recente comezo, este día é hoxe celebrado en máis de 80 países, do cal Portugal fai orgullosamente parte. Aquí un bo motivo para erguermos o copo e desexarvos un feliz Día Internacional da Cervexa. Isto é o que escribía Superboc, casadedacervexa.pt, baixo o título Día Internacional da Cervexa, un día de celebración, comentando por debaixo tamén, hai milenios que a cervexa fai parte da cultura da humanidade, espallándose quer temporal, quer xeográficamente, mas sabías que só neste século, é dicir, no 21, é que pasou a ter un día no calendario e que lle é ese día inteiramente dedicado? Ola, boas, eu son Germán Esteve do Xermano a Portuguesa e aquí estades na Radio Arei 107.2 con Carlos nos mandos técnicos, nas plataformas, escoitándonos cando que irades, neste formato expreso do Galiportus que lle chamamos Historia e Historias, conectando a grande historia común e as pequenas historias que ligan Galiza e Portugal, miño arriba, miño abaixo. E deusenos por falar hoxe tamén de cervexas evidentemente con carácter conmemorativo, primeira sexta-feira, primeiro venres de mes de agosto, que non está nada mal, en pleno verán, celebrando o Día Internacional da Cervexa, que tanto gusta a un e outro lado, como decimos, do Miño, coa presencia, evidentemente, temos que facer un pouco de publicidade da Estrella Galicia, principalmente no lado portugués, e da Superboc tamén, como máximo exponente da cervexa do norte portugués, do lado galego. Aquí estamos para falarmos tamén en modo lúdico destas cousiñas con Abraham da Orraca, o noso historiador particular. Boas, Abraham. Hola, moi boas, que tal? Caramba, que enerxía traemos hoxe para falar de cervexa. Parece que o espírito levántase. Sí, un pouquiño, sí, efectivamente. E iso que os fillos da Ribeira penso que non fan parte aí desa comunidade de 80 países e 80 estados, non? Que
que celebran, non? Do lado galego non hai tanto que celebrar. Non hai, non, incluso a nivel do Estado español non está aí nesa listaxe de países que celebran. Menos mal que nos queda Portugal, sí. Para celebramos o Día Internacional da Cervexa. Que pasa que claro, menos mal é moi español, habría que decir ainda ben que nos queda Santarém, ¿no? Ainda ben que nos queda Santarém. Sí, señor. Unha cousiña así, e efectivamente, para falar de cervexa, porque aparte, que pasa? Que este ano a primeira sexta-feira de agosto é día 1, Operación Saída. Operación Saída e Operación Entrada de cervexa no organismo. Por favor, se colledes o coche, se apañades o carro, Superboc negra sen alcohol. Sen alcohol, ou unha tostada 00, non? Algunha cousiña así. Non está sponsorizado este espazo, non? Deberíamos empezar a sponsorizar xa algunhas partes aquí do Galiportus que xa está ben aquí de vivir de moca. Pois por un momento cando decías que o a Xamalov ou como era que se chamaba o Yes a Xamalov ou a Xalumov, bueno, ese Santa Cruz de Ostra da Rabaldo, imaginas que fose o primeiro día de cervexa aí antes de Barbantes, chegar aí onde está a fábrica de Coren. Dice, no, o día da cervexa porque para tomar as anguillas e tal, non? Así unha cousa, pero ten o seu aquel, porque realmente a mí sempre me gusta cando se fala, non? Así moitas veces nestes termos ribombantes da revolución do neolítico, é a revolución da cervexa, non? Porque o tema da domesticación dos cereais e onde hai cereais se estragan porque entra auga e empezan a... Pois aí hai cervexa, non? E temos evidencias da existencia de cervexa, pois é igual que é como o tema do queixo, non? No momento en que hai domesticadas vacas e ovellas aparece o queixo, no momento en que se domestica os cereais aparece a cervexa, non? Claro. É algo que nos ven acompañando desde millares de anos. E claro, que acontece? Que Operación Saída. E claro, hai quen dice, no, yo voy a Torremolinos e voy por aí abajo a Benidorme e por aí al claro, sur. Os pobres vamos a Ponte de Lima, non? Así o que nos dá o depósito para ir e volver. A beber unha Superboc. Aí está. Ali na praza. Pero despois chegamos ali e como a pedimos? Non, porque... Claro, isto é unha dúbida que ten moito galego. Como pedir... En Valença saben o que é unha caña. Claro. Como facemos, Abraham, para pedirmos as cervexas do lado portugués? Claro, pois podémosla pedir finamente no norte. Moi ben. Podémosla finamente e entón podemos pedir un fino. Que ven sendo o que? Sentamos ali e o fino sería máis menos ese equivalente a cando aquí nos pedimos unha caña ou unha cana, non? Que andaría, pois eso, entre os 200, 300 mililitros. É certo que cada vez máis 200 que 300, que ya hai que sacar un pouquiño. Tasándolle a cervexa. Pero claro, iso no norte. Xa se vamos chegando cara abaixo, non? De Coimbra para abaixo, incluso un poquinho antes de Coimbra, xa comeza a ser imperial. Xa o mesmo vaso, non por ser imperial é máis grande. É imperial. Se xa queremos, pois, beber máis deses 300 mililitros, pois xa teríamos que pedir unha caneca ou un boc, non? Así xa tirando case cara ao que sería unha pinta. Unha pinta aí no mundo anglosaxón. Efectivamente. E depois sempre está esa dúbida. Que quero? Quero cervexa de presón, é dicir, aquí diríamos do grifo. Do grifo, dame unha do grifo. Ou se a queremos en garrafa. Cervexa en garrafa, non? E aí, pois xa nun recipiente de vidro normalmente. Ou simplemente podemos entrar e dicir unha cervexa. E se queremos, pois, especificar a marca, non? Unha Superboc, unha Sagres, se queremos Cruzcampo. Cousas así. Ese conflito norte-sur aí tamén ca cervexa, non? Sí, Superboc contra Sagres. Non temos nada en contra de Sagres, eh? No, é un sitio moi bonito. A cervexa xa, pero... Nos aquí, desde a nosa marca galaico-portuguesa, tiramos máis para esa Superboc do norte. Efectivamente. E acontece o mesmo tamén cos cafés, non? Así, o tema de... Bueno, claro, tamén, e sin que isto soe mal, que veña do centro da península e quera ir por aí e pedir unha cañita, como diría Isabel, pues tampouco, eu creo que hoxe por hoxe van entender que ao final o diñeiro non ten fronteiras e para atender o turista non hai problema. Non hai problema ningún. Pero acontece o mesmo co café, non? Que moitas veces pois hai eso, e agora como pido un café con leite. Non, entón pois temos ese media de leite. Café con leite, digamos que é bastante internacional. Sí. A palabra café e leite tamén. Leite máis internacional e máis galaico portugués non hai nada máis que café con leite, van a entender sen problema, sí. Pero despois veñen as medidas. Claro. Veñen as medidas, non? Entón pois temos o media de leite, metade, non? Temos aí café e leite. Até aí ben. Despois empeza a cuestión de que
quero máis café menos leite. Pero que a mí pasa aquí tamén, como lle chamo a esa cousa que leva máis café que leite, ou que leva máis leite que café. Entón, se formos a Portugal, pois un café pingado é ese café que ten máis café e pouco leite, non? Esa pinguiña de leite para darlle unha cor. E se xa queremos a inversa, máis leite e pois esas pinguiñas de café, pois teríamos un pingo ou un garoto, non? Que serían así. Se o que queremos é metade, pero grande, pois un galón. Un galón que é unha unidade de medida tamén que aquí temos. O descafeinado, pois descafeinado podemos pedir un descafeinado con leite ou un descafeinado só. O café só é o expreso, o café. Sí, que pasa? Pero a nos vai nos parecer pequeno. Claro. Vai nos parecer pequeno, entón casi mellor pedir un xeo. Un café xeo. Un café xeo, porque o expreso vai nos parecer, non, vai ser o que é o expreso, o que nós aquí asociamos co italiano, non? Que poñenche aí a chaveniña, non? O pucillo mediado. Unha cousa que dispara, e isto que é? Claro, a ver, hai que ter claro que se pides un café en Portugal, vai ser del. Desde a miña ignorancia, aquí se pides un café pode haber a opción de que che poñan un café con leite. Dentro da propia palabra café, quero un café, bueno, pues un pouco de leite. Se o pides en Portugal café, non vai haber opción de leite. Vanche poñer un expreso, sí. É dicir, café só. Efectivamente. Claro, se formos xente religiosa e queremos que o café veña bautizado, pois podemos pedir cun cheiriño, non? Un café cun cheiriño de bagazo ou do que for, non? Un poquinho de coñac, unhas pingas. Claro. Sí, claro, pingas non de leite. Depois xa, pois, todas o que son esas variacións, non? Depois xa, se queremos o capuchino, moca e tal. Eso é algo italiano tamén moi internacional. Efectivamente, máis en Starbucks, eso. Exacto. E depois estaría o abatanado tamén. O abatanado que ven sendo un café máis longo, feito diluído expreso con auga quente. O que a miña avó chamaba auga de castañas. Correcto. O un café así máis tirando a café de pota, non? Sí, que un poquinho máis mol, non? Máis mol, máis suave. Sí. Sírvese nunha caneca, o sea, nunha chávena, nunha taza máis grande. Sí. E digamos que gustache o gusto do café, mas prefires unha bebida pois sí, máis diluída, non? Máis auga que quede máis aí polo medio. E depois hai ese mito, estou-me agora lembrando do Marco Neves, que sempre fala do mito da bica, non? Que en algunhas zonas... Ahora por Lisboa, tamén lle chaman ao café a bica. Chamanlle bica, e hai o mito de que iso é como un acrónimo de beba isto con azúcar. El fixo pesquisas, o Marco Neves fixo pesquisas e averigou que non, bica era a bica da cafeteira grande na que facían o café. Entón era un café da bica, non? Para, pois, como unha bica dunha pipota, non? Para o viño. Mais pasou a asociarse con esa especie de lenda urbana e era a bica só dun establecemento, non lembro agora mesmo o nome del, mas pasou a ser tamén como unha especie de denominativo de café en Lisboa e redondezas, non? O tema da bica, mas non é preciso beber iso con azúcar. Despois tamén no norte temos por aquí unha información que di que pode ser, efectivamente, no sur máis bica, na práctica é un café expreso, e no norte pode ser chamar tamén cimbalino. Un cimbalino. Non tiña eu esta notación por aquí. Podes pedir un café curto, un café longo, un café duplo, sí. Un café americano, como dicimos o capuchino con cheiriño, e depois o que xa comentou Abraham, o pingado, descafeinado, galón, media de leite. Tamén hai un carioca, o mesmo café moído, co mesmo. Claro, é unha marca. La Cimbalí. É unha marca italiana, é como que un día aquí a Gagia, non? Que vemos nos bares, da cafeteira dos expresos, era la Cimbalí. Unha marca italiana de, claro, cimbalino. Pensaba que era polo cimbal, non? Polo instrumento da orquesta, así cheo de café. O carioca, que sería ese, como dicimos, ese café moído máis ahogado, moito máis fraco, tipo abatanado. Quizáis nunha chávena, nun pocillo máis pequeno que o abatanado, que ven nun máis grande. E tamén está por aquí, claro, o café sen principio. É unha cousa curiosa, porque iso, estamos empregando xávena, que eu penso que sería unha palabra bonita para introducir no galego tamén, a nosa variante da lingua común, que é unha palabra, creo que é de orixe chinés.
se non me equivoco. Sí, como xávena. Sí, creo que é unha palabra de orixe chinesa que serve pues, para falar dese recipiente no que tomar o café e que no Brasil sería unha xícara. Unha xícara, correcto. No Brasil. Por último, non sei se tes tú algo máis por aí, eu encontro o significado dese café sen principio. Tamén se pode chamar a un café máis brandiño, unha vez que está colocado moído na máquina, deixa sair o inicio do café, que é onde está máis concentrada a cafeína, e despois sí que se enche a xávena. Claro, sí. Estou vendo agora, precisamente, sí, xávena ten orixe do malayo, dunha palabra que é xafán, que chega ao portugués a través do chinés. Chacfán. E xícara ten orixe no náhuatl de Mesoamérica, xícali. E chegou ao portugués do Brasil a través do castellano. Resumindo entón, o máis común nas cervexas, fino imperial, sí. Digamos unha garrafiña se queres, ou unha cervexa se queres, tal como ven, e se non, pois xa queres de presión tamén a podes pedir. Efectivamente. Tamén a podes pedir. Despois podes pedir unha preta, non? Sobre todo se van a conducir unha preta sen alcohol. Unha preta sen alcohol, se che dá por conducir, e en canto aos cafés, sobre todo a meia de leite, o pingo ou pingado, dependendo de... Que prefiran o pingado máis café que leite, o pingo máis leite que café, ás veces. Despois o café, que ven sendo propiamente o café expreso, con despois as diferentes cargas. Sobre todo cando a xente pide descafeinado, porque aquí o descafeinado por defeito poñencho con... En moitísimos establecementos o descafeinado poñencho con leite. E falabas ti de ter en conta que café é café en Portugal. Entón, un descafeinado vai ser un descafeinado de sabor horrible e sen leite. E despois, pois, todas esas modalidades de café duplo, de café con cheiriño, ou tamén no tamaño, o abatanado, carioca, un pouco dependendo tamén do tamaño. Eu, pois, se eres un cafeteiro simples como a min, pois co pingo pingado e meia de leite xa se sobrevive. Ou un café só, un café expreso, xa se pode ir sobrevivindo. Sí. E sobrevivindo, nós aquí no Galiportus, neste Historia e Historias, hoxe falando de cervexas e de cafés. Nada, non está nada mal, Abraham. Nada, moi ben. Maravilla. Ahora hai que falar de churrasco algún día. Teremos que facer un especial de churrasco a norte e a sul do Miño, aquí no Galiportus. Pechando temporada. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.